Que hai familia, hoxe vamos cunha receita desas que me encantan. Receita de tarteira, unha receita destas de legumes que tanto se fai en todas as casas, na miña se fai moitísimo. Neste caso unhas lentellas. Pero vamos facer as lentellas que se fixo toda a vida na miña casa. As lentellas de miña boa, as que se facía miña nai. Como é desas lentellas, pois temos lentellas, arroz, pataca, verduriñas e faltaríanos o chourizo. Pero neste caso vou facer unhas lentellas que fixo famosas meu primo Taconi, con salchichón. Así que voulle pedir ao noso reporteiro, ao capitán, a Rafa, que nos consiga un bo salchichón. Rafa, serás quen de conseguilo? Quedouse boa tarde ao final, Oído en Manán, chef, Sarria, provincia de Lugo. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Sí, fai fresco, fai fresco. Se queres salchichón, eu veño onde me dixeron que hai un salchichón de categoría extra, categoría suprema, para que fagas esas lentellas. Por certo, sabes o chiste do yogur? Non? Natural. Ai, que malo. Estou con Jorge de Casaneiras, aquí en Manán, en Sarria. Graciñas por recibirnos, Jorge. Encantado. O chef pediume que lle levara salchichón. Eu preguntando, cheguei ata aquí ata Sarria porque sei que tes un de categoría extra, que é este que temos aquí, non? Sí. Por que é tan bo o salchichón que facedes aquí? Vamos a ver, nós aquí na comarca, en Galicia en general, pero aquí en particular, suelense facer uns produtos do rancho pois de moita calidade. Entonces, en general fanse para consumo familiar. Pero no noso caso decidimos pois que máis xente poderá saborear un produto, disfrutar do que fai a familia, un produto particular. E tanto. Exacto. Vos, primeiro, comenzando polo principio, é unha empresa familiar, como dicías. Totalmente. Os porcos son vosos tamén? A medias. É un socio que ten a explotación. Ajá, pero todo de aquí, non? Sí, sí. Conforme metemos a mestura da carne e a graxa, que se fai con este salchichón? Fálame do secado e máis do afumado. Está 24 horas en maduración, con a cámara, unha temperatura controlada. Pasadas as 24 horas, embútese en tripa especial, natural de rancho, e despois pasa unha semana secando, que non a humedade superficial, e depois madurando un mes e medio. Eu teño que dicir, e os membros do equipo, que este home, conforme chegamos aquí, dixo, antes de falar, quero que probedes o produto. E creo que, pola miña parte, non teño nada máis que dicir, que está boísimo, que o cociñeiro seguro que fai unha receita que está á altura. Pero a ti, como che gusta comer este salchichón? Unha receita. Claro, pero isto non necesita, para min en particular, e en general por aquí non se lle fan moitas ceremonias. Como está bo en sí, un cacho de pan e un bo viño mencía, por exemplo, pois xa arregla todo. Entonces, non os entremeses ou en plan tapeo, así, cortado en rodaxas, xa o disfrutas. Pois, Miguel, compañeiro, eu non sei, creo que vas facer unhas lentellas. A ver, onde te metes, porque isto está bo así. Graciñas por atendernos. Moitas gracias a ti. Grazas a vos, estaremos atentos ao cociñeiro, non? A ver que fai. A ver que nos descubren, porque sempre se aprende algo, Sempre. Gracias, capitán. Cousa boa vamos facer, porque con un produto como este está claro que mal non pode sair. A verdade é que é un espectáculo. E ule... Bueno, temos unha receita sinxela, unha receita de toda a vida, unha receita que facedes en todas as casas. Cada un temos a nosa maneira de facela,
pero, bueno, a base desta receita, creo que todos a facemos máis ou menos igual. Vamos a precisar primeiro un fondiño de verduras. Temos cebola, uns alliños, cenoura, pemento, podemos meterlle pemento vermello, podemos meterlle allo porro, podemos meterlle unha cantidad de verduras que nos guste. Vou a poñer xa a miña pota, esta tarteira ao lume, vamos a meterlle ben de aceite, ben, tampouco sin exagerar, porque as comidas non podemos facelas con exceso de aceite. Cubrimos o fondo e vamos a darlle xa un pouquiño de lume. Aí está. Bueno, comezamos cos allos. Os allos vamos a meterlos simplemente así machacados, para que solten todo o seu sabor e solten os aromas todos que queremos. Non precisamos o que é a carne do allo, simplemente os sabores todos. Cebola, vamos a picala, neste caso, vamos a picala ben picadiña, pero estas verduras tamén podíamos engadilas enteiras, pois hai moitos aparellos para utilizar na cociña, hai unhas bolas metálicas así furadas, hai uns saquiños de rede, hai varios utensilios ou aparellos que podemos utilizar. E as verduras meteríamolas todas enteiras aí a cociñar, e unha vez cociñadas, triturámolas e engadimos na salsa que tamén nos vai a dar espesor. Neste caso, vamos a picalas. Quero que facer a receita tal como a facía a miña avoa. Daquela non había eses aparellos para facelo así. Así que vamos a picar ben picadiña a cebola en anaquiños pequenos, así, un par de cortes, e aí vai. Bueno, me estaredes dicindo aí cantos de vos, este cociñero non chora ca cebola, porque seguro que a maioría chorades, non? En algún momento chorades ca cebola. Bueno, a ver, hai varios truquiños. Importante, un dos máis importantes, é ter un bo coitelo. Se o coitelo está ben afiado, non choramos. Porque a cebola polo que choramos é porque ten como unhas burbullas, unhas boliñas dentro onde está o ácido. Ese ácido que é o que nos fai chorar. Se nós temos un bo coitelo, pois cortamos ben a cebola, picámola ben, cun corte limpo, e xa non nos fai chorar tanto. Inda así pode facernos chorar. Outro remedio é pelar a cebola e metela en auga ben fría ou incluso na neveira. Metémola durante un bo rato e así tamén esas burbullas van a estar máis frías e non vai a salir ese ácido tan facilmente. Vale, sacamoslle este talliño que ten por aquí. Isto tiramos. E vamos ca outra metade. Seguro que vos pasa moito o de chorar, verdade? Non sei, en cociña, bueno, hai moitos trucos e tamén hai algúns psicolóxicos, porque tamén hai moita xente que cando comeza diñe, bueno, ti corta a parte de arriba da cebola, pola na cabeza, e se após, mentre non che caiga, non choras. E moitos non choran. Así que ao final, un pouco de psicolóxico tamén ten. Sí que é un pouco creer nesas cousas. Eu creo que un pouco ridículo, pero bueno, é desas cousas que facemos e que tamén nos reímos un cacho, porque a cociña tamén ten que ser divertida. Ten que ser rica e divertida. Bueno, vamos a coller o noso recolle verduras e vamos ir engadindo aí cos allos. Moi ben. Aí temos. Metemos aí. Moi ben. Vamos a darlle unha voltiña. Aí estamos. E, como sempre, cando engadimos pois as verduriñas a que se vayan refogando, vamos a engadirlle xa unha pelisca. Aí temos, unha pelisca de sal, para que vayan suando e para que vayan soltando un pouco a auga que teñen, non? Aproveitamos este pouquiño e vamos co pemento. Pemento, creo que a metade deste pemento me vai chegar. Vamos a limpalo tamén. Sacámoslle, coller un cunco para botar estes lixos. Aí está. Moi ben. Sacámoslle a parte toda branca. Este reservámoslo tamén aquí atrás.
que non precisamos xa. Ben, vamos a cortar primeiro en tiras e logo en anaquiños. Aí está. Moi ben, e agora en anaquiños. As verduras tamén que van pequenas, pero que se noten tamén. A min gostame moito neste tipo de receitas que a verdura este presente, se note, sepa, non? Que notemos que a temos aí e que a identifiquemos, non? Que non quede tapada con outras. Tense que notar todo o que botamos na nosa receita, porque se non se vai notar ao final, pa que ya botamos, non? Así que a mí gustame que se note e identifiquemos cada unha dos ingredientes que lle botamos. Moi ben. Vamos a darlle unha voltiña. Moi ben. Isto xa vai maravilloso. Buah, como arrecende. A verdade é que para min é un dos olores que máis me gustan nunha cociña. O olor a un sofrito, non? Cando se está facendo un sofrito pa un guiso, neste caso, pa unhas lentellas, cando se fai pa unha empanada, ese sofrito de empanada, eso é que maravilloso. Bueno, cenoura, recordade, facemos unha base, vale? Para que non se nos mova, vale? Agora cortamos xa en liscos, moi ben, estes liscos cortámoslo en tiras, aí. A cenoura como vos guste tamén, podémosla cortar en rodas. A min tamén me gusta botala así en rodas, pero neste caso van as verduras, vamos a botalas todas ben picadiñas, todas que sexan do mismo tamaño. A verdade é que a cociña, na cociña hai moito de emocións, non? Eso que cando faz este tipo de elaboracións, de receitas, que che traen recordos a cando eras neno, as receitas que che facían na casa, tua nai, tua avoa, o teu pai, eu creo que é moi emocionante, non? E cando traballas desto, e che ven algún cliente e che di é que me recordaba, a min pasoume unha vez bueno, te me pasado varias veces, pero unha vez sempre recordarei cunha vieira, non? Unha vieira feita tradicional, ao forno, a galega, e que un cliente me chamou á mesa e me botou un dos millóns piropos que me poden botar. Me dixo, teño que darche a noraboa porque me fixo recordar a miña nai. Eran as vieiras que facía miña nai, igualiñas. Bueno, eso a verdade é que son emocións e a cociña se alimenta moito de emocións, non? De facer as cousas ben e facelas con cariño, non? Ver que máis están disfrutando co que ti faz. E na casa pasa o mismo, sei que este tipo de elaboracións que che trae o recordo, pois é, bueno, xa van refogando ben as verduriñas e vamos a engadirlle o salchichón. Neste caso diredes, este cociñeiro está tolo. Salchichón, como non lle bota chourizo? Pois ten unha explicación. Estas lentellas son as lentellas que fixo un día deses que estábamos meu primo e eu cociñando e dixo, vou facerche unhas lentellas que vas a chupar os dedos. Pero claro, cando foi a facelas, na neveira, pois non tiñamos chourizo, pero había salchichón. E dixo, de salchichón. E así foi. Fixo esas lentellas con salchichón e que xa lle quedaron as lentellas de Taconi, de meu primo. Boísimas. O único que non lle dá con diferenza ao chourizo, o color. Pero ese color vamos a darnos co pemento vermello. Vamos a ir engadindo xa o loureiro tamén, estas verduriñas, e vamos a cortar este salchichón. Buah, que pinta que ten. Aparte de ser que é un salchichón que non ten moita graxa, que está feito con cariño, un salchichón que ten, bueno, esa pementa, notanse aquí os granos de pementa. A verdade é que ten moi boa pinta, Eu creo que vou engadir nada máis que este medio que me vai chegar e outro vai quedar con papapá. Teño aquí o equipo revolucionado. Moi ben, engadímoslle o salchichón. A idea de Taconi. Ben, xa temos o salchichón tamén aí medio douradiño.
Vamos a engadirlle o pemento, unha cullerada de pemento e un pouquiño tamén de tomate fritido. Aí está. Neste caso, botolle un tomate fritido que xa tiña por aquí pola casa, pero podemos tamén engadirlle directamente un tomate e logo trituralo. Tamén nos quedaría ben. Ou facer directamente unha salsiña un pouquiño antes, con un pouquiño de allo, un pouco de cebola, un pouco de tomate e engadirlo. Isto xa nos está dando ese cor que nos faltaba ao non ter o chourizo. Moi ben. Buah. Que boa está. Vamos a engadirlle, imos co caldo. Vamos a engadirlle a metade, aí, un pouquiño de caldo, a darlle unhas voltiñas, aí está. Ben, vamos a subirlle un pouquiño o lume, ahora quero que comece a ferver, para logo tapalas e baixarlle o lume que se fan moi pouquiño a pouco. Ben. As lentellas. Neste caso, fixadevos que as lentellas as boto secas, desde seca, porque esta é unha lentella pequeniña, é unha lentella que se coce moi rápido e non precisa de estar a remollo. Se outro tipo de lentella que é máis gorda, que é máis dura, que necesita máis tempo, se as metemos a remollo, un par de horiñas en auga tibia, pois adiantaremos media horiña de cocción. Engadímoslle as lentellas, damoslle unha voltiña. Vamos. Uah, xa non podo nin falar, estou salivando. Que ganas dun prato deste de lentellas. É unha das miñas comidas favoritas. Ben, cubrimos ben de caldo. Neste caso, un caldiño de polo. Pero pode ser un caldo de verduras. Home, veciña, que tal? Mira que che traio hoxe. A ver, collesme aquí cas man na masa. Ah, moi ben. Aquí. Eu tamén, mira, que experimento. Anda, eso que é? Lentellas xerminadas que fixe a miña filla no colexio. Ah, pensei que Mira. a fixeras ti pa unha ensalada ou pa algo. Non, tamén podería, pero non. Son experimentos que fan nos colexios. Moi ben. Para que eles aprendan. Ti non facías desto? Pois eu daquela non non tiñamos eso, tiñamos pretecnología, chamábase. Ah, pretecnoloxía. Pero bueno, isto está moi ben. Hai moitas empresas hoxe en día incluso que fan... Eu teño uns amigos, María e David, que fan moitos experimentos cos nenos, prenden Claro. lume nunha man e fanlle... Bueno, É cousas así. Cousas É que así. te chama moita aprenden moito os atención, nenos, Pero mira, pois daquela eu enseñoche. Así despois oiches podelas plantar na horta. Pois a verdade é que é boa idea. Incluso o mellor falamos de coña, pero que xermine un pouquiño máis e como brote nun plato, como nunha ensalada, pode ser perfectamente... E os garabanzos tamén podemos xerminar, Sí, sí. ou uns feixóns. Calquer legume. Isto? Sabes, amigo, que me chama moito a atención? O poder que teñen as legumes. Xa. Porque no noso rural, na aldea, as legumes dun ano para outro conxélanse. Sí. E logo sácanse e xerminan. O sea, é algo increíble. Ah, que sí. Pois, Ei, tan, este... eso ten boa pinta, Mira. Ten boa pinta, ten. Mira pa aquí. Mira. Sin grasa ninguna. Isto para cuidar a línea, Sí, Estou señor, facendo sí, unhas señor. lentellas en vez de chourizo con salchichón. Que che Ai, parece? pois daquelas sobrancho lentellas. Aínda non me sobraron, pero bueno, un pratiño habrá que darche tamén. Claro, pero dixo, fago o experimento, veña. Ah, queres unhas... Pero mira, Sí. colles ali na cena que hai de ter por ali, que precisas? Vale. Unhas lentellas e un algodón tamén. Pois ali teño de todo. A ver, Ali teño aquí guardado... nesta... Bueno, xa o sabía eu, mira pa aí. Home, Tes aquí é para de que todo. vexas que eu os botes jardos para algo, Eu Viches? reciclo os botes por algo, porque sempre lle sacas uso. Pois mira. É moi importante. Pois está moi fácil, así xerminas todo. E os cativos, de verdad, que pasan un día... A ver, vamos a ver. Cando chove non hai actividades, que faz con eles? Home, claro. É un redo así, Facemos un lote de moi ben. historias. Ah, o sea, Mira. pero fíe, o Ábrelo. mellor disto é que a tua nena o fixo no colexio, pero ti xa aprendeches a facelo tamén. Ti tamén... Porque experimentamos moito, pasámosche moitas tardiñas así, mira, Claro. facendo manualidades, facendo inventos destes. Venda che vou contar ahora máis. Bueno, este mollámolo, Sí? o algodón así, mira. Un Ai, que pouquiño. ben. Ui, bueno, era abondo. Sí, sí. Ves?
Moi ben, a ver, ten que estar húmido para que lle dé humidade á lentella, senón que facemos? E agora poñemos unhas lentilliñas así por aí, que ten un contacto co algodón, Vale. Mira para aí. Pero E deixalas así. aí chourizo e máis non fai falta meterlle, non? Non. Só as lentilliñas. Mira, co algodón mollado as lentellas, pois mira, nos días están así, Sí, señor. Eu estas tiñas Pois así estas- na volta da ventana. O millor... Deixa eu probar, Ben, un xerminado, sí. Esta Pois como están moi alfalfa. tenras. Non, o alfallle ou así. Pero sabe moito mellor que a alfalfa. Claro. Porque esa alfalfa que compramos así no super... Non sabe hai moita nada. xente que eso non sabe nada, sabe Non sabe nada. a palla. Non sabe Pois nada, están a ricas, verdade. Eu creo, xa me estás dando unha idea para unha ensalada, Unha ensalada de xerminados. Pois están moi boas, Claro. Pois mira, vouche contar outra. Sabes que facemos ás veces tamén? Nos enredamos moito. Porque, a ver, é o que ti dis deses amigos, non? Con experimentos da cociña. Claro. Pasa a tarde, aos cativos, gustalle tanto, de verdad, meterse na cociña, amasar, probar, verdad? Bueno, a miña polo menos. Eu sempre o digo que é unha E a forma min? tamén, sobre todo cando hai nenos que o mellor non son tan bons comedores Sí. ou que lles costa máis probar certas cousas. Claro. Si cociñamos con eles e xogamos con eles na cociña, pois Sí, é sí. máis fácil de que proben un pouco de todo. Bueno, a verdade é que sí. Pois mira, eu douche, sabes que facemos tamén? Tinta invisible. Tinta invisible. Bueno, Sí, que eso chámalle moita o atención. voso xa é de Sí. FBI. Porque mira, cun limón, ti golles un limón, exprímelo, que eu sempre teño limóns, que meu pai ten limoeiro, é daquela, exprímelo o limón nun cunco, dá igual, e botas unha colleradiña de auga, remexes eso, é daquela cun pincel, mollalo o pincel, ou a ver, ou un escarbadentes, se non tes pincel nese momento, dá igual, e despois escribes nun folio, e ti escribes aí, non? A miña Pero filla eso non sempre se vai ver. firma. Claro, claro que sí, ti deixas secar o papel, e despois poslle debaixo un chisqueiro, un misto ou unha vela, e pásalo o folio, Mima. e lese todo. Eso é ciencia. Mira, Eso é ciencia ficción, é ciencia, pero ti sabes, a miña nena, claro, é algo secreto, teño aquí, isto non o ve nadie, non sabe o que escribín. Moito Moi lle ben. chama a atención. No, esas cousas fan tamén que eles sean inquietos e que espabilen e fagan cousas que... E despois outro que facemos moito é co bicarbonato e co vinagre. Xa sabedes que eu son moi fan. Pero eso non... Claro, eso, bueno, aí está, o traballa, vamos, como lle digo eu. Ela ti botas nun cunco bicarbonato, e despois poxe un pouquiño vinagre en riba, e claro, eso xa traballa, emulsiona, Claro. non? Así, claro, ferve, como diga, bota. Bueno, pois que fixemos, mira, un volcán con plastilina. Aí fixo ela e a colorines, e despois botou dentro o bote do bicarbonato, e xa la pon non encher, mira, meteu o bote de bicarbonato. Todo isto facémolo dentro dunha bandexiña, E despois botoulle o vinagre, e claro, se lle botas un pouquiño colorante alimentario tamén, Claro, sale dese cor. efectivamente, empeza a caer Que bo. aí a lava do volcán de cor. Genial, Pois moi ben, eses son ese tipo de experimentos que fan estes rapaces Sí. e que a verdade que son moi interesantes porque enseñanlle ciencia, mas teñenos entretidos. Sí, sí, sabes? sí. É moi importante. Ah, mas é iso, bueno, falles traballar a cabeciña, despois Claro. o outro típico tamén é o de os líquidos que non se mesturan, non? A agua co aceite. Claro. Que eso disco, é como pasa, é como pasa. Eu escoito-te, mentras tal, vou ir Sí, botando sí. tamén aquí... E telos aí entretidos toda a tarde. Igual, se pos nun vasiño destes mesmo, un Botamos pouquiño o arroz. aceite, ou unha pouquiña auga. Unha pouquiña auga, e despois unhas gotiñas de aceite, e non se lle mestura. Home, claro. E os nenos están aí, volta que volta, volta que volta, non se mestura. Claro, daslle voltas, parece que pero logo volve a estar E separado. volves a separar, sí, Moi sí, interesante, eso creo que é moi importante para os nenos, aprenden moito con todas as cousas. Sí, a verdade é que sí. Bueno, pois nada. Bueno, pois Pois deixo mira, hasta aquí. hoxe teño unhas lentellas das que facía miña abuela, Pero... Madre mía, que lle botache deste. Home, botín salchichón. Eso vai a quedar... Esto foi un invento de meu primo, que un día que non tiña chourizo, había salchichón pola casa e botou E botoulle igual. Bueno, desde É que ás aquela... veces tamén, efectivamente, a probar. Bueno, veña, Claro. vou chegardar isto ali, Pois nada, vou ir botando Pa aquí o resto e... Vale. Que non se diga E que non dentro un pouco, recollo. si queres, baixas a buscar un par de platiños, un batido e outro para a nena. Ah, moi ben. Daquela baixo tápero. Ainda non sei se terei tápers arriba. Bueno, pois nada, eu vou ir escachando a pataca e nada, isto dentro un pouco baixas a por elas e xa están. Vale, pois daquela toma, deixo teu aquí, para que che xerminen. Moi Eu ben. levo da nena, que só lo viña enseñarcho, Así me gusta. para que vexas o que traballa. Pois a verdade, dille que para comer está moi boas. Dixo o cociñeiro que están moi boas para comer. Pois teño que dicir que probe unha. Hai que probar. E dicir a Irene, vale? Moi Bueno, ben, Isa. déixate aí Veña, daquela. sempre Chao. aprendo contigo, non sei. Aprendemos os dous. Chao. Bueno, pois nada, temos xa engadido o arroz e agora estamos escachando a pataca. Vamos escachala para que solte tamén ese almidón e espese un pouquiño tamén o
o preve das lentellas. Vamos a baixarlle un poquinho o lume, aí, para que fervan pouquiño a pouco, que se fagan como a cociña de toda a vida, pouquiño a pouco. Vamos a seguir escachando, aí temos. Vou a rectificar ahora un pouquiño tamén de sal e de pimenta, porque como vedes, ata agora só lle botín un pouquiño de sal cando botín a cebola, non? Cando botín as verduras a pochar, e non lle volvín a botar nada máis. Agora voulle botar un pelisquiño máis, ao final probámola tamén e vemos como está. Así que un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta. Aí está. Que interesante isto que nos contáis, e que é importante que os nenos que fagan todo este tipo de experimentos, porque así aprenden o que é a ciencia e as explicacións de moitas cousas que si non nos sabrían. Bueno, xa temos isto listo. Nada, que cozan 15, 18 minutillos máis para que se faga a patata, se faga o arroz e xa estaría lista. Así que vémonos nun intre na mesa. Tomade nota, así se fan unhas lentellas con salchichón, arroz e patacas. Picamos as verduras e refogámolas nunha tarteira con aceite de oliva. Engadímolo o loureiro, un pouco de pemento doce e o salchichón. A continuación, incorporamos o caldo e as lentellas. Cociñámolo todo 10 minutos e agregamos as patacas e o arroz. Deixamos que coza 20 minutos máis e servimos. Bo proveito! Familia, xa temos as nosas lentellas rematadas, listas para empratar. Bueno, como arrecende toda a cociña. Teño o equipo revolucionado. En calquer momento me asaltan. Mirade, isto é un espectáculo. Unhas lentellas de toda a vida, as que facía a nosa avó, as que facía a nosa nai, con esta receita tan tradicional, pero tan saborosa. Non podedes deixar de facelas na casa. E se podes facer, probar con este salchichón, xa veredes que punto lle dá. Bueno, eu quedo aquí dándolle envexa ao equipo. Recordade, vémonos mañán e paso lista.